Suso, onde estamos? Pois este é o Museo Galego do Entroido. Aquí estarían representadas todas as máscaras de Entroido de todo Galicia. Se non todas, pois unha gran maioría. Os tambores, ese é moi antigo, dunha banda. Porque o Entroido tamén ten a súa banda sonora. A súa parte de música é moi importante, claro, é fundamental. En Entroido, se non hai música, se non hai... Pois, é necesaria, non? Este pasillo serían, pois, máis ben o que se chaman máscaras que van danzando, como son as madáns e os galáns de Cobres de Vilaboa de Pontevedra, que nos cederon estes traxes. Tedes pezas de toda Galicia? Sí, e incluso algunhas de Portugal. Se non están todas, a maioría das máscaras que hai en Galicia estarán aquí representadas en este museo, non? Esta é unha réplica do loro Rabachol, da procesión que fan en Pontevedra. Entón tamén lo fixeron eles, e fixeron unha réplica un poquinho máis pequena que a que les levan, pero vamos, casi parecese moito ao original, que é o personaxe máis importante do Entroido de Pontevedra. Estos serían os merdeiros de Vigo. Se hai un museo galego de Entroido, era de xustiza que estivera en Xinzo. É o Entroido que ten maior categoría recoñecida, non? Sí, ahora mismo sí. Ahora mismo somos de interés turístico internacional. Que significou para o Entroido de Xinzo ese recoñecemento, que é o máis reciente de todos? Pois, bueno, nos énchete de orgullo, non? É dicir, pois mira, ten en conta que de interés turístico internacional este é o cuarto de toda España. Como se mantén vivo o Entroido en sí e que non lle afecte toda esa popularidade? É difícil. No momento en que ven tanta xente, pois claro, os nativos, os que realmente vivimos o Entroido, vivimos o Carnaval, pois temos moitos atrancos por eso, porque non podes andar por as rúas ben, non coñeces a maioría da xente, non podes entrar nos bares, que son unha parte fundamental e que forma parte do Entroido. Pero, bueno, con isto temos que convivir, non nos queda máis remedio. Nos gustaríamos que houbera un pouquiño menos de xente, pero eso non podemos evitalo. Hai un importante traballo detrás tentando manter o que é o respeto pola tradición do Entroido, que non se vaya desvirtuando, entendo. Claro que iso é fundamental. Os tempos son os que son, estamos no ano que estamos, e claro, nos entendemos que a tradición vaise mudando, vai collendo elementos novos e outros que non tiña, e iso é así porque é natural que así sea, pero o que non queremos perder é a raíz, o que deu sentido a este Entroido que temos hoxe. Mira, pantallas hai moitos centos, ou por decir miles, atreveríame a dicir miles de xente que ten o traxe de pantalla. Esa é unha cousa, e outra cousa é ser pantalla. Pantallas hai relativamente poucas. Que é ser pantalla? É algo máis, non é só poñer o traxe. Pantalla hai que sentila e hai que facer o que ten que facer unha pantalla. Unha máscara que herdamos dos antergos, dos antepasados, e que hai que ter moito respeto. É dicir, nos decimos sempre que cando te estás vestindo de pantalla, si cando empezas a pôr os calzós e as polainas non che tremen as pernas, pois deixas a máscara que non foi feita para ti. Por que é interesante vir e visitar este museo? Porque aquí, si quixeras ver todas estas máscaras, terías que ir por os museos, por os entroidos, e cumprirenche varios anos para velas todas. E aquí están todas xuntas. Aquí ves visitar este museo e aquí telas, xa digo, se non todas, casi todas. Si hai elementos moi comuns, hai sempre un fondo clariño, blanco, claro, e despois teñen algo que fan ruido, todas levan algo que fan ruido, van a maioría delas cubertas, e levan tamén algo para golpear, sea un látigo, sea unha zamarra, sea unha vexiga, sea un caxato, algo. Que é o Entroido en sí? O Entroido é, para nós e como para outros, non só digo os de Xinzo, sino hai outros sitios onde viven como vivimos nós, por suposto. É unha maneira de entender a vida e de vivir a vida, vamos. Nos estamos todo o ano pensando en Entroido. E o Entroido vívese dunha maneira especial. É un sentimento, como se di ahora en todos os sitios,
e que, como todos os sentimentos, son difíciles de explicar, non? Hai que vivilos.